Que tal, Miguel e José? Xa vos vexo aquí preparados, non? Cales destas vespas van a sair este domingo? Pois este domingo posiblemente salga a Blanca Azul, ou senón igual vamos ás Abuelas, ou a ver como se pon o panorama, como temos a ruta prevista, tema de cortacruces e demais, e valoraremos ocios. Ocios hai. Xa vexo, xa vexo. A min chama moitísimo a atención estas dúas de aquí, non? Sí, Que parecen ata de preguerra. sí, son do ano, son o que se chaman as primeiras series de Vespa de cando se empezaron a fabricar en España, son denominadas as Bocolo, unha faro baixo e unha manillar de tubo, concretamente do 56 e do 58. Particularidade, son obrensanas, son da terra, entonces sempre teñen aquel cariño especial. Vos realmente a que vos adicades? A facer mobles de madeira, cociñas, Cociñas, pérgolas e armarios... demais? Ou a restaurar motos? No, vamos a ver, nós temos unha empresa de madeira, dedicámonos ás cociñas, dedicámonos aos armarios, e que pasa? Despois unhas a salir de traballar gustalle aos gimnasios, ou facer deporte, e E outro vos gustalle... metedesvos no segundo taller, non? Exactamente, na nosa afición. Cantas motos levades restaurado? Dende que Ui, empezastes? igual levamos máis de 50 motos restauradas. Máis de 50 motos. Sí. E cantos anos levades restaurando vespas? Restaurando Vespas non levaremos pois, unha media de, non digamos, 10 anos, non chegamos a Sí, iso. por aí. 10 anos. Ou seja, aquí imos a unha media de 5 motos Sí, por sí, ano. sí. E restaurades para vos, pero tamén Todo empezou así. para Empezou... amigos e para clientes, non? Sí, de feito hai motos nosas en Suiza, hai motos nosas en Portugal, hai motos nosas en Madrid, hai, bueno, pois un pouco todo empezou porque ir ás concentracións, pois venche as motos, conócente, concursos, e así vaste dando un poquinho a conocer. E basicamente aplicándolle cariño quedan este tipo de restauracións. E canto ven custando unha restauración de unha moto? Depende moito do estado de que chega a moto. O E sea, do que queiras, non? e despois hasta onde queira chegar o cliente. Uh -huh. Porque moitas veces non é só restaurar unha moto, sino que nós tamén dedicámonos a restaurar unha moto e a actualizala. Tes que pensar que unha moto destas dos anos 50 foi feita para as carreteras dos anos 50. Entonces, hoxe en día, pois, a mellor xa se eliminan pletinos, métanse encendidos electrónicos, bueno, digamos que a moto é antigua cando está aparcada, pero cando está funcionando, que É sea o un máis suave. chisquiño máis moderna, non? Xa, Sí, en funcionamento incluso que con sea... medidas de seguridade axeitadas a... Exactamente. E canto ven custando unha restauración, por exemplo, desta Vespa de Unha restauración dunha moto baixo, destas... de faro baixo? Unha faro baixo, unha manillar de tubo, que é un chasis Bocolo, pasa dos 6.000 euros unha restauración. Eso en materiales, man de obra ou só madeiras? Montajes, desmontajes, arenados, traballos de chapa, traballos de pintura, montaje, cromado, pois postas a punto. Uh -huh. Sin a moto. Sin a moto. Que despois a moto, evidentemente, ou a ten o propietario ou a sí, merca, non? Exactamente. Sí. Que nos agarda entón este domingo? Pois primeiro de todo, o que nos agarda é unha felicidade inmensa, porque vennos xente do Mediterráneo, vennos xente do Cantábrico e vennos xente, evidentemente, do Atlántico. Co cual, Verín, por un domingo ano, vai ser o centro neurálxico do escuterismo nacional. Nacional e ibérico. Entonces, vai ser un día de convivencia, un día de encontrarnos con moitos amigos de moitos lados, unha satisfacción enorme pois, de que ver o traballo que facemos o club todo o ano pois, se ve un poquinho recompensado. E como vai ser o calendario dese domingo? A que hora comezamos? A que hora Comenzamos estades ás 10 da citados mañá, na praza? comenzamos ás 10 da mañá, Abrimos inscripcións ás 10. abrimos inscripcións ás 10, mesa para a recollida de tickets e de credenciales, un pouco de xuntanza, convivencia, charlas cos amigos que van chegando. Moitos deles xa veñen xoves xa temos xente aquí en Verín, venres temos xente en Verín, xa me están chamando, oye Miguel, prepárame unha ruta para o viernes, que estamos aí, non sabemos que hacer e tal, sei que trabajáis, dime unha ruta onde podo ir. Temos xente que chega venres, temos xente que chega sábado, entonces vai haber un pouco de... Moita xente, aparte de que nos conoza a nós, pois digamos que é un punto de encontrarse un tío de Bilbao con un tío de Oporto, porque fixeron piña en X sitio, saben que este é un punto común e vanche ver que o mellor o fin de semana, sabes, no aspecto da convivencia. Vale. E como está a saúde do clube aquí en Verín? Cantos socios son? Somos un club pequeno, somos un club de casi de terceira división, como digo eu,
pero como digo, somos de terceira división, pero vamos de líderes na clasificación. Ben, Entonces, parece interesante. somos un club pequeniño, somos 35 socios, pero hai moita ilusión, hai moito benestar e, sobre todo, o máis importante, que o escuterismo é a amistad. Non é envidia, non é mal rollo. Saímos da praza porque perdemos o fío do que vai pasar o domingo. Saímos da praza e imos a dar unha voltiña por Verín, hai que amosar as Sí, últimas salimos da praza incorporacións. sobre as 11 da mañá, que é a hora que está prevista, imos dar unhas voltas por as calles de Verín, pasear un pouco por Verín, imos parar na zona do monumento. Monumento que foi o ano pasado. Este mesmo ano Sí. inauguramos o monumento e vamos parar no monumento, faremos ali unha foto de grupo, todos xuntos, e continuaremos, atravesaremos o que é a calle principal toda de Verín, e colleremos por a Casa do Escudo carretera de Vences, dirección Arcucelos, para chegar a Castrelo do Val. O paseo irá hasta Castrelo do Val, en Castrelo do Val, pois ali nos recibirá un pouco a comitiva de Castrelo, visitaremos unha bodega, e, bueno, pois teremos ali un pequeno pincho, unha pequena parada, e continuaremos pois, por a alta montaña de Castrelo, por uns paisajes e unhas carreteras moi bonitas. 100% recomendables. E despois está o xantar, non? Despois comeremos no restaurante, convivencia no restaurante, conversacións, contar batallas. Onde vai, que restaurante vai a ser? Este ano imos ir ao Viaxeiro. Vaise facer no Viaxeiro, boa capacidade, pensamos que vai estar ben, e ali, pois nada, sorteo de regalos. Vai a ser un bo escaparate, non? Ese xantar con todas as vespas ali estacionadas pola cantidade de público que pasa por esa estación. Sí, é verdade, sí, é verdade. Vamos E a ver... habrá entrega de trofeos tamén aos clubes asistentes, un recordatorio que solemos dar, vale? E nada, e ali faremos a festa. Esta edición era número, lémbrame? 12. 12, bueno, pois... Xa na cabeza 12 máis un. Xa na cabeza 12 máis un. Moita sorte. Moitas gracias a vos. Por nada, este domingo vamos facer unha gran celebración do scooter aquí en Verín, é a moto clásica, queremos invitar a todo o mundo a que vexáis e que a ver se vos pica un poquinho este gusanillo, que é moi sano e moi divertido. Doulle a palabra ao presidente do club. É un placer recibirvos en nombre do club ao que perteñezo, recibirvos a todos este fin de semana aquí no Val de Monterrei. Sei que vos vai gustar porque o Val de Monterrei é precioso. Disfrutade do Val de Monterrei, pasaino ben, vémonos o domingo, pasaino ben.